Son moitas as propostas coas que contará a Pobra este Nadal cos cativos como principais protagonistas. A próxima fin de semana o Expreso de Nadal percorrerá as principais rúas do casco urbano con saída dende a Praza Alcalde II Durán. O tren vai percorrer as rúas da vila esta fin de semana, o venres, o sábado e o domingo. O venres vai estar en horario de 5:30 a 8:30, o sábado de 11 a 1 e de 5:30 a 8:30 e o domingo de 11 a 1. Non é necesario inscribirse, vai sair da Praza Alcalde II Durán e vai ir, como ben dixo Amparo, pois percorrendo as rúas da vila. Na fin de semana do 20 e 22 de decembro chegarán as visitas tanto do Palpador como de Santa Claus. O domingo 22 instalaránse 3 canóns de neve artificial no Cantón da Leña, onde se desenvolverán obradoiros para nenos. Pois imos a ter o 20 un pasarrúas coa Palpador que ven directamente xa dende o Caurel, confirmar que vai estar aquí e vai vir acompañado duns zancudos e tamén dun grupo de gaitas para dinamizar ese día. O día 21 directo desde Laponia vai a vir Santa Claus. Santa Claus tamén vai a vir con un grupo de 5 bonecos que son os Magic Brothers, que van a acompañar tamén no desfile de Nadal o que a Santa Claus, e despois xa o domingo 20-22 pois nevará na Pobra. No Cantón da Leña temos 3 cañóns de neve que van a acompañar pois un obradoiro de bonecos de Nadal que vai dedicado sobre todo aos nenos e as nenas. Decir tamén que o día anterior, que sería o sábado, o día do desfile de Santa Claus, unha vez que remate o desfile polas rúas do noso concello, pois Santa Claus recibirá na Praza de Abasto a todos aqueles nenos que se queran achegar a decirlle algo. Todas as actividades son de balde e non requiren inscrición previa.